Servizos que permiten coñecer lugares únicos da nosa costa dunha maneira máis persoal. Con isto da movida, que movida, con isto da movida, que movida, ai che moito llegué, que movida, ai che moito llegué, que movida, que de noite de día, que movida, que de noite de día. As rías galegas son tesouros por descubrir e aínda que son moitas as iniciativas empresariais que nos ofrecen rutas programadas para coñecelas, o certo é que a veces os seus horarios non sempre se adecuan ás demandas dos clientes. Agora xorde un servizo moito máis personal. Son os chamados taxis do mar, onde non hai que esperar para aparcar ni tampouco hai aglomeracións. A matanza do porco, matallo carallo, matallo carallo, matallo carallo, a ver o conxunto de ver. Hai apenas un mes que David botou ao mar o seu Robinson da Lobeira, o primeiro taxi marítimo que ofrece viaxes dende Fisterra ata Muros ao gusto do cliente. É un servicio personalizado de 24 horas, de feito fazo saídas nocturnas para ver as estrelas, para ver o mar de Ardora, para outro día salín coa lúa chea, pois para navegar coa lúa chea, ver os faros, ver as constelacións, explicacións de navegación, ir a calas por aí, o sea, é o que queira. Paíso de carallo, Galicia caníbal, paíso de carallo, Galicia caníbal. Etiopía ten fame, Etiopía ten fame, un parado occidental, Etiopía ten fame, sostén un filete, Etiopía ten fame, un negro deitado, Etiopía ten fame. Mais de ofrecer viaxes personalizadas, este taximar quere ampliar o abano de posibilidades turísticas da zona. A bordo do Robinson da Lobeira non só se descobren os paraísos máis agochados do mar de Fisterra, senón que se pon en valor a riqueza natural e cultural da Costa da Morte. Moita xente o que máis interesa é vir a Illa Lobeira, despois ver a entrar a fervenza do Ézaro por mar, pasar pola ponte do Ézaro, poder ver todo eso, despois tamén Fisterra, o que é ir hasta o Sentolo, a Posta de Sol, todo eso, e despois días que o mar estea calmo, que estea bo, pois tamén ofrezo a ruta dos faros para poder vela dende o mar con viaxes dende Corcubión, Fisterra ou Pindo hasta Uxía ou Muros. Malia que polo de agora o tempo non acompañou demasiado para gozar da travesía, xa foron moitos os turistas e veciños da zona que se interesaron por este servizo da chamada do cliente, sen esperas nin masificacións. Pensei que non tería tanto interés, pero bueno, hai interés, xa che dixo, tanto do xente da comarca como das casas de turismo que interesa, e xa che dixo, dependes do tempo, se chove ou non chove, pero polo demais, incluso días de brétemas ou chuvia, bueno, chuvia non tanto, pero con brétema tamén é interesante, vir que é unha experiencia.